Continúa a programación do Reinicia o Verán de Poio. Este espazo será un dos escenarios por onde pasará unha das actividades máis esperadas polos máis pequenos. O Festival Salaniña chegará a vindeira semana a Lourido con tres espectáculos onde o humor, o teatro e a música farán vibrar a todos os asistentes. Este é un festival que retomamos, que se estábamos facendo na Festa do Mar, viña formando parte do programa da Festa do Mar ao longo destes últimos anos. É un festival infantil e este ano pues, decidimos trasladalo aquí a, como non se vai facer Festa do Mar, como sabe todo o mundo, pois trasladalo aquí á zona de Lourido. De feito vai haber tres actuacións moi importantes dedicadas a rapaces e a xente de todas as idades, porque non só vai dedicado aos nenos, ainda que sea o festival infantil, é un festival para toda a familia. O Festival Salaniña arrancará o vindeiro luns con Peter Pan Payaso en Costa Xiráldez. O martes será a quenda de San Patito Pato na Praia da Cabeceira e para pechar este evento, o mércores será a actuación de Cambaiota la Coquet na Praia de Lourido. Todas as actividades contarán cun estrito protocolo de seguridade. Este ano apostamos por estas tres agrupacións importantes, agrupacións que se premiadas non só en España, sino en Europa, e que son actividades importantes para o noso concello e que van a facer as delicias seguramente de todos, non só os rapaces, sino de todos os veciños que queiran asistir de Poio. As medidas de seguridade son medidas códias que nos marca a lei e nós, como dixen antes, temos opción de non só xa manter esas distancias de seguridade, sino aumentalas por afortunadamente os espacios que temos. As tres actuacións do Festival Salaniña terán lugar ás 8 da tarde e serán de balde.